Bos días a todas e todos. Moitas grazas por asistir a esta rolda de prensa para dar conta dos asuntos máis destacados da Xunta de Goberno que vimos de celebrar fai uns minutos. Hoxe damos un paso máis no proceso de modernización e digitalización dos servicios públicos locais, unha transformación na que levamos traballando nesta institución dende fai xa moitísimos anos en colaboración cos concellos a través de iniciativas que melloran a xestión administrativa e, dende logo, a prestación dos servizos públicos. Concretamente, na Xunta de Goberno celebrada esta mañá, aprobamos licitar por preto de 1,3 millóns de euros o contrato para poñer en marcha o proxecto Xeopadrón. Trátase da iniciativa para que asinamos hai algo máis dun mes un convenio de colaboración cos 67 concellos da provincia, co obxectivo de modernizar e mellorar a xestión do padrón municipal de cada unha das entidades locais. Este proxecto, que desenvolveremos grazas aos fondos europeos captados do Plan de Recuperación, ten por obxectivo mellorar a calidade e a fiabilidade dos datos do padrón, facendo posible a súa revisión e depuración a través dun novo sistema de xestión. Este sistema permitirá contrastar os datos do padrón de cada concello sobre os habitantes empadronados e as súas vivendas coas bases de datos do Instituto Nacional de Estatística. Deste xeito, o INE contará cunha información depurada, contrastada, veraz e actualizada en relación aos habitantes de cada municipio. A través do Xeopadrón tamén damos os primeiros pasos cara ao futuro padrón online, unha iniciativa do INE que permitirá a creación dunha base de datos xeorreferenciada de vivendas e fogares dentro do que supón ou podríamos considerar un salto cualitativo na modernización dos procesos administrativos a nivel local. Este avance facilitará a actualización continua e áxil dos datos do padrón, o que significará unha gran mellora dos servizos públicos prestados aos veciños e veciñas e, sobre todo, mellorar a optimización dos recursos. A duración estimada do proxecto é de 7 meses e incluímos un compromiso de soporte e mantemento mínimo de 6 meses tras a súa finalización, o que garante a súa sostibilidade e o mantemento da calidade dos resultados a medio e longo plazo. Este importante investimento é un claro exemplo de como os fondos europeos están a ser empregados de maneira eficaz para impulsar a digitalización e a modernización das administracións locais, mellorando a eficiencia dos procesos administrativos e facendo a xestión pública máis accesible, transparente e áxil. Con este proxecto seguimos avanzando na consolidación dunha administración pública máis moderna ao servicio da cidadanía e dos concellos da nosa provincia e seguimos a aproveitar as oportunidades que nos brindan os fondos da Unión Europea para mellorar as vidas das nosas veciñas e dos nosos veciños. Noutra orde de asuntos, no que ten que ver coa mobilidade, continuamos mellorando a rede de estradas provinciais. Na Xunta de Goberno de hoxe aprobamos investir máis de 1,37 millóns de euros para a mellora de 7 vías o seu paso por 8 concellos da provincia. En Friol licitamos as obras de rehabilitación de preto de 2 kilómetros ao inicio da Lupe 2105, que é a estrada que conecta o Empalme de Prado ata San Paio de Narla, e tamén melloraremos os 2 primeiros kilómetros da Lupe 2115 entre o Vento e Santa Marta na parroquia de Vilalbite. En ambos casos, as obras consistirán na reapertura de cunetas, pavimentación con aglomerado en quente e reposición da sinalización. Unhas actuacións que terán un prazo de execución de 3 meses, unha vez iniciados os traballos, por suposto, en as que a Deputación de Lugo investirá preto de 250.000 euros. Este proxecto é moi importante para o Concello de Friol, pero tamén para toda a comarca, porque dá acceso a uns recursos turísticos tan importantes como pode ser a fortaleza de San Paio de Narla e así como outros servizos como poden ser as escolas. Entre Monterroso e Guntín melloraremos casi 6 km da estrada provincial Lupe 3303, que conecta a Nacional 547 desde Montecalvo, na parroquia de Marzán, coa Nacional 640 en Valdeporrás. Os traballos que afectarán o treito inicial da vía, desde o comezo da vía ata o punto kilométrico 5,8, consistirán na reapertura de cunetas, saneamento da esplanada e repavimentación. A Deputación investirá neste caso 153.000 euros para que estas obras teñan lugar e terá un prazo de execución de 3 meses.
Entre os concellos de Ourol e de Muras aprobamos mellorar outros 6 km da LUP 3804 que vai de Belsar ao Viveiró. As obras neste caso consistirán na reapertura de cunetas, a pavimentación e a reposición da sinalización mediante o pintado das marcas reflexivas brancas entre os puntos kilométricos 4,9 ao 10,87. O precio de licitación é de case 280.000 euros e o prazo de execución de 2 meses. Na comarca da Ribeira Sacra actuaremos para mellorar a estrada que conecta Monforte de Lemos e Sober, a LUP 3201, o inicio da vía entre os puntos kilométricos 0,8 e 2,5. Cun orzamento de preto de 300.000 euros e un prazo de duración de 4 meses, os traballos consistirán na reapertura de cunetas, o fresado do firme, a repavimentación con aglomerado en quente e a reposición da sinalización reforzando a altura dos colexos. Unha actuación tamén moi importante porque esta vía dá servicio a multitude de veciños e veciñas da contorna, os viñedos do sur da provincia e tamén os visitantes que se achegan a coñecer a Ribeira Sacra. No Corgo, demos luz verde á licitación e rehabilitación dun treito de 4 km da LUP 2904 que conecta con Turiz desde a Nacional 6 ata o Páramo no enlace coa autonómica LU 4304. Neste caso, os traballos consistirán na apertura de cunetas, pavimentación con aglomerado en quente e a reposición de sinalización. Esta actuación virá a completar a mellora do firme que se realizou recentemente o inicio da vía nos 3 primeiros quilómetros. O proxecto, unha vez axudicado, que se iniciará nas vindeiras semanas, producirás entre os quilómetros 3 e 9. O orzamento de licitación desta actuación é de 230.000 euros. Xa por último, no que ten que ver ca rede viaria e ca mobilidade, aprobamos licitar no Concello de Vicedo as obras para mellorar un tramo ao inicio da LUP 6405 que a que dá acceso á praia de Xilloi. Neste caso, os traballos consistirán na mellora da pavimentación con aglomerado en quente, obras de drenaxe e reposición da sinalización. A Deputación inviste máis de 175.000 euros nesta actuación, que terá un prazo de execución de 2 meses dende o inicio dos traballos e que afectará o treito comprendido entre o inicio da vía e o punto kilométrico 1,4. Xa para rematar, na reunión de hoxe acordamos tamén a adxudicación directa dunha parcela do polígono industrial A Gándara de Friol. Trátase da parcela número 11 e que se vende por máis de 40.000 euros. Tras esta adxudicación, no polígono de Friol temos vendidas 29 parcelas das 55 existentes, quedando libres 26 parcelas. A día de hoxe, no polígono industrial de Friol, desenvolvéronse aproximadamente 91.000 metros cadrados de solo industrial, dos cales quedan dispoñibles uns 38.000 para asentar novas iniciativas empresariais e industrias nesta zona. Pola miña parte, nada máis. Moitas grazas.